O alcalde de Sanxenxo, Telmo Martín, recoñecía en rolda de prensa que a vila estivo a piques de quedarse sen auga na madrugada deste sábado ou domingo. As altas temperaturas e o importante aumento de poboación durante esta primeira fin de semana de agosto fixeron que se consumiran na vila máis de 17 millóns de litros de auga por día. E o consumo de 17 millóns de litros de agua diario, se o divides entre 120 litros de consumo por persona e día, que é un ratio que se utiliza coa parte proporcional de consumos de outras cousas, por darnos unha población por encima de 140.000 persoas. Martín fixo balance sobre como está a transcorrer a época estival na vila e como será a inmediata etapa posterior á mesma. Telmo Martín asegura que están a traballar a bo ritmo, pero recoñece que aínda queda moito traballo por facer ata conseguir o estado óptimo. Estamos satisfeitos desde o goberno a labor que está facendo a policía local a nivel de que polas noites hai moitísima xente que cada vez a xente, sobre todo os xóvenes, acostuman a disfrutar, a vivir ben a noite. É moi mellorable todo, pero bueno, estamos satisfeitos, non? Entre junio e julio estamos reciclando un 20% máis da basura. Cando ti lle facilitas ás persoas que poidan botar a bolsa separada, pois o fan. Por lo tanto, o Concello ten que poñer os medios e temos que seguir traballando. Martín tamén adiantou que nas vindeiras semanas solucionaránse temas como os do Pazo de Quintáns, a Praia da Carabuxeira ou a mellora da Rúa Progreso. Ademais, adiantou que nos meses de outubro e novembro comezarás a buscar posibilidades para mellorar o entorno principal de Portonovo, unha acción que durará varias legislaturas, segundo dixo o Popular, pero que será moi importante para a localidade. Que foi un acerto poñer no Pacto de Goberno que hai que facer unha remodelación deste entorno que nos encontramos ahora mismo, porque non hai espacio aquí en Portonovo. Eu espero próximamente poder cumplir con ese pacto e presentar un proxecto aos veciños de Portonovo, sobre todo para o que ten que ser o repensar toda esta zona de espacio portuario, non mellorar a fachada marítima. Hai que crear mínimo 250 plazas de aparcamento neste espacio. Eu creo que hai que poñer unha gran zona verde para disfrute de aquí dos veciños, e todo isto hai que